Ola a todas e a todos. Bueno, teño aquí unha réplica dunha gaita da Ulla. A réplica da gaita que pertenceu a Juan Gaiteiro, era o seu apelido, de Trove, Gaiteiro, é unha gaita que se fixo no taller de Riobó, un taller que, como sabedes, pois, despois de 200 anos, pois, vai Joaquín a xubilarse, entón deixa de fabricar gaitas, o taller máis antigo de Galicia, un taller onde traballaron artesáns estupendos que facían requintas, que facían gaitas como esta que teño na man. Bueno, un taller que surtiu de gaitas a personaxes como Avelino Cachafeiro, un taller onde aprendeu a fabricar gaitas Faustino Santalices, bueno, gaitas do taller de Riobó están por todo o mundo, están na Ulla, hai moitas, claro. Entón, bueno, fixemos esta réplica, a parte dun par delas máis, porque hai xente que quería pois, este modelo de gaita en si natural con ronquillo. Como vedes, pois puxemos do ronquillo ao estilo de algunhas antigas que atopamos na Ulla, que levan o ronquillo hacia a parte de fora, non pola parte de dentro do fol, sino pola parte de fora. E quixemos tamén pois, poñerlle un bordado, porque a gaita de Juan Gaiteiro era unha gaita bordada, non era a única que atopamos na Ulla antiga bordada, entón fixémoslle un bordado. Non o fixen eu, por suposto, fixo a miña tía Pilar Valverde, quixo poñerlle a gaita un motivo moi galego, que é a chorima, a flor do toxo, entonces vedes pois que traballazo fixo a miña tía, un bico Pilar, e moitas gracias. Aquí tedes unha gaita bordada polos dous lados, é unha gaita anelada en latón, como se facía no Obradoiro, o freque é de seda, de macramé, bueno, os finais, os remates están feitos en corno, que é tamén un material que estaba na gaita de Juan Gaiteiro. Entonces, bueno, pois vamos vos a tocar unha peza con ela para que escoitedes como sonaban as gaitas antigas da Ulla.